pensábase que podía gañar o Racing e así o fixo ao final, non? Bueno, algún apuriño... Penso que por relaxación, sí, ¿no? algún apuriño na segunda parte. Pero bueno, Racing demostrou ser moi superior, o Racing que chegou a ir gañando por 3-0. Estamos a ver a acción do primeiro gol. O penalti, penso que non admite dúbidas, cometido sobre Vela. E aí está o lanzamento de Manu Barreiro, a parada do porteiro, pero o colexiado manda repetir o disparo. Sí, xa sei que non é habitual, pero para min fai ben o árbitro, porque mira onde estaba, bueno, non o vemos agora, adiantouse como 1,5 metros, 2 metros. O que pasa é que se repite un, habería que repetir moitos, porque... Sí, pero es que hai veces que é moi exagerado. É o árbitro asistente que manda repetir o penalti, efectivamente, que é o sí, encargado de vixilar que... a acción do porteiro, non o árbitro. Estamos a ver a xogada do 2-0, sobre todo quédense co control e despois con ese primeiro regate. Non está Luis, así que podemos dicir, non, Manu Ibrahimovic Barreiro. Bueno, acaba a primeira volta como máximo goleador xunto con Joselu. Os máximos goleadores o ano pasado na terceira galega son agora mesmo os dous máximos goleadores nesta categoría, que fala moi ben destes dous xogadores. Un dato moi importante, sobre todo que son dous equipos, bueno, que estou convencido de que o Compos vai a sair desa situación, e para Racing ter o máximo goleador da categoría é un luxo. Aí temos o gol de Pablo Rey. Eu creo que no Racing se faltaba alguén por aparecer, ese era Pablo Rey na súa mellor versión, e seguro que este gol vai servir de acicate, porque é un xogador importantísimo. E sobre todo se lle aporta o gol o Racing, porque sempre ten unha cantidade de goles importantísimos durante cada temporada. Pero que pasou nos últimos 30 minutos? O partido estaba 3-0, parecía que xa estaba sentenciado, o Noja é un equipo en unha liña descendente clarísima. Concentración e relaxación. Sí. Non sei, digo eu. E marcou 2 goles o Noja, o primeiro de Abel, este segundo de Robert. Lembren o Noja, eu digo xa agora, non sei se acabará incluso a temporada. É o que se está comentando, non? Que posiblemente abandona a competición. A verdade é que sería traumático porque quedaría o grupo con 18. Sí, en 18. Bueno, e sorte pro Racing que no minuto 90, para vivir un tempo engadido tranquilo, conseguiu marcar ese cuarto gol grazas a Jorge Rodríguez. Agora só queda que remonte o partido diante do Oviedo, así teríamos dous equipos galegos ao final da primeira volta entre os 4 primeiros. La gente, el entorno enseguida se equivoca y a partir de ahí es complicado afrontar un partido. Yo he vivido esa situación de jugador y cuesta mucho convencer a la cabeza de que es un partido importante. En la situación en la que están ellos y aún encima que les pasen todas esas cosas, pues yo entiendo su desesperación, que estén amargados, porque yo viví algo similar en otro club y la verdad es que te desesperas porque te están puteando. Creo que era un partido un pouco trampa, pero que supemos sacalo adiante, non? Creo que as ocasións que tuvemos metímolas, puxémonos con un 3-0 bastante cómodo, bueno, ao final complicóusenos un pouco, pero o importante era sacar os 3 puntos neste partido.